Todo listo para acoller un ano máis a Festa dos Libros en Pontevedra, unha cita onde participarán 15 librarías da cidade e que neste ano contará cunha novidade, unha libraría convidada do país veciño, de Portugal. E ocorreúsenos que para mostrar tamén o que se fai en outros sitios, traer unha librería convidada de fora. Pero claro, ten que ser unha librería distinta, non pode ser unha librería que vaya a ofrecer o mesmo que ofrecen as librerías pontevedresas, porque non se trata de entrar en competencia. Entón, acompáñanos este ano unha librería portuguesa que se chama Tragamundos, que é de Vilarreal e que está especializada en temática de Tras os Montes e do Alto Douro. É unha librería que só traballa con eses libros e que, polo tanto, ven aquí e ofrece amosa o que se está facendo en outros sitios que aquí non hai ningunha posibilidade de atopalo nas librerías, porque son libros que polo seu modelo de distribución ou vas alí ou non os podes conseguir. Os postos estarán abertos o venres e o sábado de 11 da mañá a 2:30 e de 6 da tarde a 11:30. E o domingo o peche será media hora antes, ás 11 da noite. Unha cita que ofrecerá descontos en todas as compras, así como sinaturas en todos os espazos. As e os libreiros da cidade están encantados con esta iniciativa. A ver, é distinto, é dicir, as actividades que hai non as había antes, mellorou 100%, e cada ano mellorase as cousas as pequenas cousas que nos faltaron o ano anterior. Os libros chegarán ademais acompañados dunha completa programación que abrangue a presenza de 60 autores e autoras que participarán en 35 actos repartidos entre sinaturas de libros, presentacións, charlas, mesas redondas, obradoiros ou actuacións musicais. Porque a música e a literatura están moi unidas, entón nos queremos homenaxear os libros, as librerías, os autores, as autoras, tamén as editoriais que fan o esforzo de... Sin editoriais tampouco habería nin librerías nin autores, e a música, que está moi relacionada e moi vinculada coa literatura. Vamos ter o sábado para pechar a Azul de Bueu, que é un grupo de xente da comarca, que fai unha fusión entre música tradicional e jazz moi interesante, e despois o domingo Madman Trio, que é unha banda de swing rockabilly que para cambiar xa totalmente de estilo musical. Igual que a literatura é variada, pois a música tamén é moi variada. Con esta festa literaria que terá lugar do 22 ao 24 deste mes, o Concello de Pontevedra busca o fomento da lectura e da creación, así como o apoio ao sector da cultura e do libro como motor de desenvolvemento e dinamizador da cidade.